Nesta 22ª edición, a regata Ramiro Carregal Rey incorpora importantes novidades. Unha delas é que volverá a formar parte do calendario da Copa Galicia de Vela, un trofeo que nos últimos 2 anos permaneceu nas instalacións de Portosín, co triunfo das súas embarcacións. Este trofeo Ramiro Carregal está dentro de lo que es la Copa Galicia de cruceros. Esa copa que tenéis ahí, que mencionaba antes el Comodoro, es curioso, es una copa de plata, ¿eh? Esa copa la donó Alfonso XIII en Cobes a una serie de deportistas que desgraciadamente acabó en una subasta en Inglaterra, en la cual la gente que en su día estaba en la federación, que además uno era de este club, que es Carmelo Puertas, se consiguió en esa subasta en Inglaterra, se trajo para aquí y es la famosa copa que estamos usando. Outra das novidades é o cambio na xornada do domingo, que sustituirá o tradicional Barlovento Sotavento por unha volta á illa de Sálvora. Norte-sur, de manera que este año partimos del Real Club Náutico de Portosín el sábado con la costera típica de esta regata y que de alguna forma es el porqué de esta regata, que es partir de nuestro club y llegada a Ribeira. Sabéis que esto va cambiando cada año, como conocéis, y en este caso pues es eso, norte-sur. Salimos de Portosín y llegamos a Ribeira y el cambio viene en el domingo. El domingo pretendemos hacer la vuelta a Sálvora. La decisión esa de tomada bueno, de eliminar el Barlovento Sotavento, que mucha gente a veces le gusta, a otros no, hay mucha maniobra, hay mucha dificultad de tener las tripulaciones adecuadas. Yo creo que la vuelta a Sálvora, si las circunstancias meteorológicas lo permiten, yo creo que es una buena idea. A amizade entre os clubs náuticos de Portosín e Ribeira está na orixe desta regata, cando hai máis de 2 décadas o daquela presidente do Náutico Ribeirense decidiu organizar unha navegación entre amigos que culminou nunha das máis importantes regatas de Galicia. La regata, que es una hermandad de amigos que ya llevamos muchos años, que son 24, y aquí siempre fue una amistad grande y yo, es lo que dice José Luis, aunque no tenemos nada firmado, somos amigos de siempre y seguiremos siendo. Na cita deste ano tomarán parte embarcacións emblemáticas como o Siradella, Draco, o Moucho ou o Corsario.